o pleno da cidade aprobou, non sei, por maioría, creo, pois trasladar este debate á veciñanza para que a veciñanza, efectivamente, saque un documento de conclusión, saque unha folla de ruta para o que teñen que facer as administracións ou para o que pretende facer a propia cidade nese ámbito. E creemos firmemente, ademais, que é aí onde se ten que dar ese debate, é aí o cale de participación en este debate, non é a Deputación da Coruña. E se falamos de competencias, de como debe ser a participación da Deputación no deseño territorial da provincia da Coruña, a mí gustaría recordar que se este ente, non vou a descubrir aquí o que opinamos dentro do BNG sobre o que ten que ser a Deputación ou se ten que existir ou non, xa o dixamos moitas veces. Se este ente ten que existir, por algo, non é por participar en debates no Concello da Coruña nin nas cidades da provincia da Coruña, é para axudar allí aos concellos que teñen máis solidez administrativa, aos pequenos concellos da provincia. E si é certo que efectivamente imos moito máis alá das competencias que temos para intentar axudar ou solucionar problemas que hai no ámbito provincial. Por eso tamén axudamos na medida que podemos ás cidades e moitas veces axudamos en cuestións que non son competencia propia aos concellos da provincia. Pero eu creo que o gran debate que queda por dar sobre as competencias da Deputación na provincia está en outros lados. Estamos asumindo competencias que son da Xunta de Galicia. E nós estamos dispostos a falar coa Xunta de Galicia para que sexa ela quen asuma competencias. Pero tamén creemos que neste caso quen debe participar e quen debe debatir é a cidade da Coruña, é a administración local. E, por lo tanto, non vamos a aprobar nada que evada ese debate de onde ten que estar. Seguramente no que queda del tamén se dará en varias ocasións. Temos debatido aquí sobre cuestións que a Xunta ou o Partido Popular, que son competencias da Xunta, que o Partido Popular, de alguma maneira, intenta que cooperemos ou que participemos en máis medida do que debe ser dentro da Deputación da Coruña, ou que incluso asumamos competencias que son da Xunta de Galicia. E tamén temos visto repetidamente como debates do ámbito municipal se trasladan a este pleno. A veces eu incluso teño a impresión de que de alguma maneira son un concelleiro non electo do Concello da Coruña, porque aquí deronse en múltiples ocasións debates que son claramente da cidade da Coruña. E nós creemos, o BNG ten unha opinión claramente formada que explicitou a nosa portavoz nacional, creo que onte en roda de prensa nesta cidade, do que ten que ser o modelo de cidade, do que ten que ser a recuperación dos terreos portuarios para a cidade. Pero creemos que onde debemos expresar, e repito, é no Pleno e no Parlamento.